Polos meus anos teño xa coñecido moitos clásicos da cultura galega, clásicos moído das artes plásticas, moído da creación literaria, moído do pensamento e do ensayo. Moitos deles, infelizmente, están xa mortos. Penso en figuras como Luis Seoane, como Ramón Piñeiro, como Ramón Otero Pedrallo, como Álvaro Cunqueiro, como Celso Emilio Ferreiro, como Eduardo Blanco Amor. A moitos deles os coñecín e os tratei. E os tratei mesmo moi achegadamente. Pero non vou falar deles agora. Vou falar de un clásico vivo. Un clásico vivo que ademais é meu amigo. Xosé Luís Méndez Ferrín. E non vou ler un texto dos clásicos dele, dos máis tradicionalmente coñecidos, dos que corresponden á súa creación literaria tanto no oído da novela como no oído da poesía. Preferín escoller un texto máis descoñecido, un texto que foi publicado o 13 de agosto de 1988 nun xornal de Vigo, xa desaparecido, Diario de Galicia, daqueles intentos que houbo de crear prensa non en Galicia, senón prensa galega. Ali publicouse ese día o texto do pregón das festas de San Roque de Celanova. O discurso, porque realmente é un discurso recollido por escrito, pero que está pensado para ser ouvido e para ser dito, non para ser lido, chámase Viva San Roque. Amigos e veciños da vila de Celanova, das parroquias que a circundan e dos concellos que forman a rexión, deixádeme que vos diga que cada vez que celebramos un San Roque estamos practicando un profundo ritual de unidade. Estamos a retroceder no tempo, de xeración a xeración, de pais a pais dos pais, de avós a trasavós, deicos días nos que se fundou o festexo a romería hai case tantos anos como areas ten o pozo do Serenita no río Sorga, que non é tan próximo. No San Roque, arredor do comer e do beber, do parolar e do bailar, do mocear e do rir, e tamén do chorar e do lembrar, xuntámonos entre nós e vemos que a unidade se reproduce na unidade dos nosos fillos e dos nosos netos. Festa, pois, da unidade xentilicia, na que tamén comparecen difuminados pola nostalgia aqueles nosos parentes e amigos que a emigración e a vida levou a vivir lonxe e que fillos de Celanova ou das terras viciñas pensamose con saudade naqueles que están aquí, nos que teñen a fortuna de vivir e padecer apegados á terra. E festa tamén de unidade cos mortos, que aínda que quedos na frialdade do sepulcro, sabemos que veñen cada ano onda nos e nunca os sentimos tan o noso pé e tan participantes. E non podo deixar de lembrar aqueles días lonxanos da miña infancia, que para min estas terras foi unha verdadeira edade de ouro. Cando as miñas xentes amigas de Vilanova dos Infantes subían e eu con elas de Icacelanova pola festa. Estou vendo agora aquel San Roque de antano como a un estoupido de rumores, ledicias e foguetes, como unha música infinita que prologaban de icofín dos sentidos os asofóns e os sons do pasodoble, como unha noite quente e zucrada na que fervían os amores imprecisos da adolescencia e as terribles e escuras atraccións da derradeira nenez que se espreguizaban. Subían, sí, as familias de Vilanova polos camiños romanos que viran subir a cen xeracións, deixando o relicario de pedra e fantasía que é a nosa vila máxica, ascendían por entre a xesteira aromática, pola pedra da Moa, deica Maxestade Monacal, deica soberbia desta praza única, perfecta no mundo, como son a Señoría de Florencia, San Marcos de Venecia, as prazas comunais das bellas cidades burguesas da Europa Central e Nórdica, a Quintana e Obradoiro. Viñan o folión, viñamos ao folión, viñan das aldeas, dos lugares encantados á beira do frescor das corgas e regueiros do fondo do val, ou disoutros máis bravos e vizosos
de millos que están alén da serpe da chaira, en terras duras e severas como tal de Milmanda. En cada taberna de Colón, da Praza das Pitas, había costilletas e viño, e como unha alegría silenciosa nas maus traballadoras das nais ao cortaren o pan, ao distribuiren a mellor vianda para os homes da casa e para os meniños. Logo entraba a madrugada, choutaban como tal as lías os desafíos, estalaban odios segredos no fondo dos ollos, si cadra lucía algunha navalla facendo choscadelas ao lóstrego das luces na auga do pilón. Berraban as mulleres, pero de seguida o fostró volvía a reconstruir a paz e o ben ser das cousas porque aquelo era o San Roque e nin siquera a insidiosa loucura do licor café era quen derrachar a armonía profunda da festa e os múltiples gozos da unidade dos Coelerni. Ninguén menos indicado para convocar co meu pregón o San Roque. Cada palabra que eu diga diante vosa irá acompañada da sombra dos recordos que por veces leva a color da tristura e será seguida por ronxeis de saudade imprecisa. Digamos hoxe apenas que as bellas montañas tutelares que presiden o noso mundo, o lugar onde o mundo se chama Celanova, verán unha vez máis a moitedume dos seus fillos xuntos para esquecer a pena e chamar pola ledicia. A severidade militar dos castros de Durriolo, de Veredo, de Cachiquimbra, do Castromal, contemplarán dende arraído tempo das tribus a súa proxenie e descendencia unificada para sempre en torno a ese eixo diamantino, o noso mellor tesouro que é o idioma propio dos galegos, remotamente nacido a cougo dos seus recintos murallados. Ao lonxe, fechando os mundos de acolá, o lombo do San Cibrao que visto desde a Alameda de Celanova semella un colosal hipopótamo falarános de misteriosos cultos de raíz neolítica, as forzas primisenias da terra e de fecundidade. Eilduara, Gutiérrez Méndez, Froila, Franquila, Dosinda e todo o clan de Rosendo, o home santo que inventou desde Celanova a cultura galega anterior á era de Selmírez, reuniránse sen dúbida esta noite en pálida procesión das ánimas, en santa compaña de ilustrísimas donas, cabaleiros e santos, para se perder pola horta de San Miguel, por entre coellos e silencios, polas traseiras do convento e desfilar estremecida cara a Mourillos, para celebraren tamén a San Roque. E farán así, porque sendo eles difuntos tan nobres e tan principais, e San Roquiño santo tan probe desafortunado, proletario e humildoso, queren nesta noite así renderlle homenaxe a xentes populares que hoxe viven e traballan nas terras que en tan lonxanos tempos foran súas. E algún día serán de todos como o mar. Así é todo, moitas gracias por me convocardes a falar en ocasión das festas principais de Celanova. Viva San Roque!